A parroquia de Aguiño implícase na loita contra o cancro, acollendo por primeira vez unha andaina solidaria a favor da Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro de Ribeira. Impulsada polo Club de Fútbol Xumentú Aguiño, a Asociación Francisco Lorenzo Mariño e a parroquia da localidade, o obxectivo é recadar fondos para a investigación. Xumentú Aguiño, como non podía ser de outra forma, está totalmente a favor de colaborar en esta primeira andaina solidaria que se vai a celebrar en Aguiño. Pois se vai a ter o recorrido desde o porto de Aguiño hasta Pinisqueira, son 5 kilómetros, donde esperemos que a xente pois participe ou pase ben, sin moito máis, Aguiño contra o cancro. A cita deportiva será este domingo con saída ás 8 da tarde dende o porto de Aguiño ata o miradoiro da Pinisqueira, onde terá lugar un emotivo acto en homenaxe aos falecidos que contará coa música da Orquestra Sons. Saliremos hacia Couso con unha parada en Pinisqueira, donde ali teremos tamén pois un pequeno recital e un acto conmemorativo dunha entrega de lanzaremos unha coroa ao mar tamén por todas as persoas fallecidas en cancro en Aguiño, que son moitas, sobre todo neste último ano. Logo faremos un sorteo tamén e contamos que sobre as 10:45 pois remate este evento deportivo, que creemos que é bo para a parroquia porque dinamiza e sobre todo agrupa a tres entidades desta importancia e pois tamén para nós como beneficiarias desta acción. Os interesados en sumarse a este percorrido duns 5 kilómetros poden inscribirse previamente en calquera das entidades colaboradoras ou o mesmo día antes da saída. A cota é de 8 euros e inclúe unha camiseta conmemorativa. Os organizadores agardan superar os 300 participantes.